A confraría noiesa segue perplexa ante a autorización de vertido ao río Pesqueiras das augas residuais depuradas procedentes da mina de San Fins. Dende o Pósito sinalan que non se dan as mínimas garantías medioambientais. Non entenden esta situación que pon en serio risco a produtividade da ría, da que viven directa ou indirectamente máis de 5.000 familias. Isto é unha bomba, un desastre medioambiental que hai aí na mina de San Fin e non comprendemos porque lle están dando a autorización do vertido e arriesgando 5.000 puestos de traballo en marisqueo e en pesca e a mina 70 puestos que din que dan, que contamínanos non, e en sentido común non vemos por que van dar esa autorización, xa que os informes nos din que non hai garantías medioambientales. A confraría segue adiante coa movilización fixada para o día 4 de marzo, ás 11 da mañá na Alameda. De non haber marcha atrás, seguirán coas protestas e xa anuncian que levarán o caso aos tribunais. Vamos manifestar o día 4 de marzo, ás 11 da mañá na Alameda de Noia. Bueno, se non paralizan eso, vamos a un contencioso administrativo e máis movilizarnos máis veces, en Santiago, no son, donde faga falta.